Pois de novo estamos con todos vostedes e damos os saúdos e a boa noite a José Antonio Landín, portavoz de Xuntos por Barro. Moi boa noite, señor Landín, como estamos? Temos que facer, aínda que non é asunto particular, pero hoxe tócanos facer referencia a unha traxedia para min mal xestionada, que é o que nos fai chorar a todos, o que nos fixo chorar a todos durante esta semana, non? Que habendo tantos medios, a xente este todavía a día de hoxe, unha semana despois, con necesidades e tendo, insisto, os medios ao lado. Si, efectivamente, pois quizá hoxe o mellor non é o día de falar de cousas pequenas, como pode ser falar da marcha dun concello como o de Barro, de 3 ou 4 mil habitantes, en vista das imaxes que vemos aí, que se fan ter rabia, ter impotencia, pero, bueno, eu desde aquí quería mandarlle a toda a xente de Valencia, dos pueblos de Albacete, pois aqueles que perderon familiares, o pésame, e decirlle que con forza e confianza pois volverán, con traballo, por suposto, volverán recuperar as súas vidas na máis grande parte dos casos. Dicir que isto non é nada novo en España. En España aconteceu ao longo da historia situacións dramáticas onde os dirixentes non estuveron á altura. Temos máis que mirar para a invasión de Napoleón. O rei escapou, o exército desbandouse, e tuveron que ser, pois, o povo o que botou mando o tema, e así se fixo. Fai pouco, o tema do Prestige, pois, de entrada pasou un pouco o mismo, non? Foron primeiros voluntarios os que chegaron aí, e no caso de Levante, pois é un pouco o mesmo tema, non? Tanto persoal, tanta xente aí, o AEMET, os outros, e ao final nadie supo prever o tema, e logo non se estuvo á altura de utilizar o que hai, o que temos, porque así os medios aí, non sei, están aí. Pois hai 3.500 efectivos militares en Valencia, que están a 5 ou 10 minutos. Pero neste momento non demostra máis que a política que os fai en España, que é a política de cortoplacista, división, de enfrentamento. Isto moito pasa, hai que dicilo, porque hai moita xente que chegou á política, que está na política en España, que o deixar de ser e de vivir da política lle cambia a vida totalmente. Hai que traballar, non? Claro, hai que traballar. Aunque a algún lle parezca mal, pois o conto daquel comunista que lle decía que prefería morrer de pé que vivir de rodillas, e lle contesta outro, non ter máis remedio que morrer de pé, porque non tes de onde caer morto. Bueno, pois na política española a todos os niveles está pasando exactamente igual. Pero volvo a decir o mismo, forza e apoio ao pueblo valenciano, que neste caso o pueblo español, porque en outras moitas veces se saliu de atrancos. Do drama económico, da ruína económica, digamos que é que menos preocupante. O tema está nas vidas que se foron e nas que non se van topar, nos desaparecidos. No, porque iso é outro drama para as familias. É moita xente que, aunque non morreu, non está desaparecida, bueno, pois a vida lle vai a cambiar totalmente, non? Lle vai a cambiar radicalmente. Tiña moita xente que a vida encauzada. Esperamos que, bueno, pois que os bancos non sigan mandando as hipotecas así, e non teñan con que facerlle frente, queden hipotecados para toda a súa vida sin bens, que o IBI non lle siga vindo, que o IRPF non siga vindo. Xa sería o colmo, non? Bueno, o colmo, calquera cousa. Xa sería o colmo. Bueno, señor Landín, era o que nos toca hoxe a unha semana despois, de que casi andar chorando por aí todos os días cada vez que se ponga a televisión, non? Ou cada vez que se escoita a radio ou se lee un periódico. Señor Landín, ímonos a Barro, se lle parece. Barro, poñemos en información aos veciños, e os veciños de Barro sí que o saben, pero os de Noia, o mellor,
ou os de Pontevedra, ou os de, non sei, de Ribeira ou de Padrón, igual non teñen os datos. Barro, 3.640 habitantes recoñecidos no Instituto, no INI. Nas últimas eleccións de maio do 23, BNG 5 concelleiros, co cal repite o alcalde Xosé Manuel Fernández Abraldes do BNG, en acordo e pacto co Partido Socialista, que conseguiu 3 resultados co líder José San Martín. Xuntos por Barro, a primeira vez que se presentaba con vostede, 2 concelleiros, e o Partido Popular, un concelleiro con Eduardo Ruada. Cal é a foto da situación económica do Concello de Barro a día de hoxe, donde o alcalde está, bueno, o ano que ven fai 25 anos, 10 anos, perdón. 10 anos. De goberno... A foto económica da que presume día tras día o alcalde é que ten superávit. O que pasa é que hai que ver en 10 anos que vai a facer dentro de pouco, que están no goberno, un goberno bipartito, algo se lle mudou a vida aos 2 alcaldes. O alcalde e o tenente alcalde. Bueno, pois teñen un sueldo, os 2, un deles nunca lle había pegado un pau a agua, bueno, pois ten aí un sueldo, unha media dedicación, co cual lle cubre unha media dedicación que é superior a que moita xente con cualificación traballando todo o día, pois non ten. Pero unha cousa é que dixa constantemente, e desos se vanaglorian, de que lle sobran cartos, de que teñen superávit. E por outro lado, pois moitos veciños, ainda hoxe a mediodía falaba, fun ali a pedirlle ali que non sei que hai un camiño que está cheo de buratos. Dixo, non hai cartos. E outra cousa é ver que cambiou, que se fixo en Barro nestos 10 anos. Entonces, podes falar de superávit, de deudas, de facturas pendientes, pero, bueno, se están invertidas, é unha cousa. Pero, se teñen cartos e non se fixe absolutamente con que orzamentos está traballando Barro? Que orzamentos ten? Non, orzamentos é unha cousa, o orzamento que se presenta ao principio de cando se presenta, é outra cousa, que se van incorporando subvencións, co cual é bastante difícil. Estamos falando de 3 millóns de euros aproximadamente, pero, bueno, isto é unha cousa, os presupuestos que se levan ao pleno, que logo son as partidas que se van modificando por aportacións basicamente da Diputación e da Xunta, non? Porque que non son grandes aportacións, porque hai que decir que van collendo solo que lle toca por lei, son incapaces de gestionar nin cando a Diputación. Xa que estamos aí, como son as xestións do bipartito ou foron do bloque coa Diputación, porque incluso a outra Diputación era deles, dos dous. Do bloque e do PSOE. Do bloque e do PSOE. Pois mira, podo dicirche que o único que sacaron foron así 300.000 euros ou 200 e pico mil euros, que foi unha subvención para as piscinas, os cachos das piscinas que fixeron. Piscinas de Bran, non? Estamos falando. Sí, piscinas, pozas, unhas pozas do Bran. Bueno, non, digo porque... Sí, non, as piscinas ali de... Para a audiencia que non coñeza. E logo, pois, presentaron unha petición dunha subvención, gastaron 15.000 euros en un proxecto para reformar o pabellón, e como alcalde hai que dicir que é bastante terco, se dixo por parte do PSOE, por parte nosa, que ese tipo de proxecto non iba a entrar nas bases da convocatoria da Diputación. Estamos falando da Diputación do PSOE. Sí, que isto entra, que non sei. Bueno, total, que gastaron os 15.000 euros e quedou, foi, creo que o único concello que con esas bases quedou fora da convocatoria. E o pabellón sin arranxar. E o pabellón tuvo que esperar, pois, 3 anos ou 4 anos máis, houve que poñer máis cartos, esperar que viñese esta Diputación do PP para darlle un pequeno arranxo, non o que se había pensado en principio. Pero, bueno, estas son as gestións. Logo, gestións que unha Diputación, gestións que a Xunta e gestións con carreteras do Estado, que levaban aí prometendo a tira de tempo, cero. Ahora, o alcalde ve que son van alá 10 anos, que se acaba a legislatura, vai chegar á mitad, e trata de querer salvar a súa xestión de 12 anos, que será,
cunha depuradora, Sí, e xa metemos agora, veña. co centro médico. Centro médico que xa foi aprobado pola Xunta. Eso está publicado, non o sei. Eu non sei, eso é... Como aí todo é oscurantismo, todo é... Tuve unha reunión, que vai deso? Non, tuve unha reunión co conselleiro, tuve unha reunión co gerente da área sanitaria, si vai vir, non sei. Imposible. De todos modos, o centro médico, hai que decir que a ubicación que se propón, e que a Xunta aceptou tamén, hai que decir, pegada á cartera nacional 550, onde está o actual, sin zona de aparcamento, porque ali aquela mañán non se gestiona de outra maneira de que o colexio teña un aparcamento por outro lado, pois ali aquilo é un mar de latas. Por xuntan os rapaces do colegio, o que está o centro médico ali, e aquilo non hai por onde moverse. Lle planteas, hombre, hai que buscar outra solución. O plan general non se pode tocar, porque se tocamos o plan general, a nova lei do suelo é moito máis restrictiva, entonces estaríamos perdendo. A resposta que tes. O plan general que fora aprobado por vostede, non? Sí, o plan xeral que é o que hai, que aprobámoslo nós, donde se meteu, por certo, cos votos en contra do bloque en aquel momento, e gracias a eso, e gracias ao que se generou con ese plan xeral, pois está vivindo barro. Porque tanto o terreno industrial, sí, o de barro, o polígono de barro, que se está enchendo, despois de tempo que está enchendo, que varias veces lle propuxemos facer de ampliálo e tal. No, o sea, a política que está facendo un barro é a política, vamos a ver, de tratar de non molestar a ninguén. Non vai a ser que alguén se cabree porque lle expropiamos unha finca, non vai a ser que alguén se cabree porque lle collemos un cacho de terreno ali que ele non lle gusta dalo ou vendelo. A política, eso de non... Eu lle decía, cando foron as eleccións anteriores, dicía que é política da miñoca, de estar encorvado sobre sí mismo, estar aí pensando que marcha o mes, e logo dándolle a empresas externas parte da recollida de basura, dándolle a empresas externas todo o que a limpieza de camiños, cando se decía lo público, la sanidad, lo público, tal, sector público cando están na oposición. Cando chegan ao goberno, bueno, pues están privatizando todo o que se pode privatizar. Entonces, bueno, non hai ningún plan de desarrollo para o Concello. E, por exemplo, San Antoniño, que é a capital, que é o centro, onde está o Concello e onde o centro urbano, o máis urbano que ten Barro, como está eso? Como está, digamos, que a compra da parcela da bella telefónica, que se pode facer aí? Son 30 metros cuadrados. O sea, eso non é nada. O que pasa, San Antoniño, ti pasas por ali, e ten a mesma cara hoxe que fai 10 anos cando eu era alcalde. Vale. Exactamente a mesma. E aí que, pero entón porque non hai promoción de nada? Non hai promoción de nada. O sea, aí non se construye ahora. Aí non se fai nada. Se lle propuxo, falamos co Sareb, hai terrenos aí, falamos con constructores, se lle bonifica as licencias, ou se gestiona que a Xunta unhas viviendas sociales, se fai... É que eso é facer política, eso é facer gestión. Eso non interesa. Eso non interesa nin se fai. Non se fai. A calle aquela que está ali, a rúa... Vamos a ver, vostede tiña afinidade incluso, cando fai ano e pico, incluso lle propuxo ao PSOE que os apoyaría e que vostedes apoyarían ao PSOE se o PSOE se presentaba como alcaldable. Vamos a ver... Porque co PSOE ten máis, digamos que, co señor Martín ten máis... Bueno, coinciden máis en materia programática? Sí, había certas cousas que sobre o papel, unha delas, por exemplo, o saneamento, que coincidíamos aí, que de tratar de facer o saneamento para todo o municipio, e mentras eso non chegase, pois facer un servicio, que acaba de facelo Catoira, por exemplo, donde goberna o bloque. Un servicio, unha ordenanza, un servicio
de vaciado de fosas e pozos con un tractor ou con un camión, que sea. Sí, bueno, pero... Bueno, isto o levábamos nós no programa e o levaba o PSOE no programa. Porque consideramos que é fundamental. Bueno, pois a primeira de cambio, como o señor San Martín está pendiente aí de cobrar o sueldo do alcalde, pois de repente eso olvidouselle. Eu lle puxen un pleno e o propio San Martín votou en contra do que eles levaban no programa. Dixo o alcalde que eso era imposible de facelo e de plantexalo, entonces votou en contra da moción. Bueno. E como está o saneamento, xa que estamos nesto, como está o saneamento e o proxecto da depuradora? Vamos a ver, o saneamento en Barro, a pesar de cando eles chegaron ao poder, unha das promesas que era, é unha das frases que repetía o agora concejal dimitido ou votado, eso non me preocupa, non sei o que pasou aí, nin cal foi o motivo. E cada un carrega a súa casa. Pero unha das matracas que propoñían ano tras ano era que Barro tiña unha eiva, e a eiva era o saneamento. Bueno, pois hoxe, 10 anos despois, o saneamento, Barro ten as mismas depuradoras, 3, que eu lles deixei. Aparte deso, fixeron ali uns pozos negros, ali para coller 4 casas, que, por certo, o ano pasado estaban partindo todo por regato que pasa por ali. Pero non se fixe absolutamente nada máis. Puxéronse 4 tubos, onde estaban as centrales postas, e que teñían o servizo da depuradora. Pero en 10 anos non se fixe absolutamente nada máis. Fai 4 anos, engañou a xente dicíndolle que xa viña aí a depuradora que compraba o terreno. Fai 8 anos, ou 12, xa non sei. Fai 8 que xa tiña o proxecto. E fai 2 presentándolle unha maqueta da nova depuradora. Pero a realidade é que non. É que non nin chega nada, nin se fixo nada, e está aí, que sí, que vai vir, que xa, que sí. Bueno, e cando a xente lle pregunta, non, xa, sí, ven aí xa está a vir, vale, bueno, de acordo, pois. E o abastecemento de agua como anda nos lugares e nas parroquias? Vamos a ver, o abastecemento de aguas é exactamente o mismo. As catacións e os depósitos son os que heredaron fai 10 anos. Este ano pasado... Non se amplía ese servicio, non se mellora? Non se lle dou máis xente, non se dou máis xente porque non se fai, porque Barro sigue basicamente como deixamos nós fai 10 anos. Basicamente o mismo. Entonces, bueno, non... resulta que, bueno... Da limpeza e dos camiños e deso, xa este verão pasado houve uns problemas de suministro de agua e tal, e fixos un pozo de barrena. O pozo de barrena pode ser por unha emergencia ou por unha urgencia, ou que sea, pero non con vistas a expandir o que é o servicio, porque hai casas ali no propio núcleo, casas novas que se fixeron agora, que están sin agua. Que están sin agua de municipal, que teñen que andar pois gastando 6 ou 8 ou 10.000 euros facendo pozos de barrena porque está moi fondo. Pero a solución, bueno, fai uns días nos presenta no pleno un gasto de 7.000 euros para a adjudicación dunha auditoría da traída de agua municipal. Auditoría de que? Se non lle tocache, se non fixeches nada, se non trouxeches nada, o único que fixeches foi facer un pozo de barrena hai un ano, a que nos falas da auditoría da traída de aguas. Non, é que é unha directiva da Xunta e nos dá unha subvención. Vale. Pois dá unha subvención á Xunta, gastar os cartos en facer unha auditoría da traída de aguas municipal de Barro. Pois así está o tema. Dinamización e desenvolvemento económico. Antes falaba do chan industrial do Polígono de Barro, entre outras cousas, hai bastante ocupación, Barro Meis, que hai que falar do Barro Meis, non? Bueno, hai outro tema, Meis cero, porque é un gran amigo meu, José Luis, pero tomoulle medo a actual alcaldesa de Meis,
e mesmo non ten nin un metro cuadrado de chan industrial. Entonces, bueno, pues... Polígono de Barro, na salida da autopista, ¿no? Na salida da P9. Ben conectado e, entre outras cosas, bueno, pues a Diputación instala aí, digamos que a base operativa de infraestructuras, o parque de maquinaria e todo eso, e hai grandes empresas que están aí asentadas. Pero, aparte de eso, hai máis posibilidades de ampliación, hai máis tal que falaba vostede antes. Vamos, quedan unhas cuantas parcelas, non moitas, sin construir, moitas delas están vendidas. Pero xa están comprometidas. A maior parte comprometidas, os servicios están, porque a agua aí si está. Luz tamén hai boa... Luz, hai unha central, hai unha cometida desde unha línea de alta tensión desde Agudelo hasta ali, hai ali un centro de transformación, o cual saneamento ten unha depuradora nova tamén feita, que quedou os servicios completos, pero, nós lle propuxemos nunha moción, nun pleno, ou pregunta, non sei o que foi, falar vamos a pensar de ampliar o polígono industrial. O cable. No, eso... Bueno, pero un terreno industrial non lo sabemos, aunque non o noso foi distinto, porque nos denunciaron por todos os lados, precisamente eles, pero, de todos modos, son anos de gestión. Lamentablemente, en España, a burocracia que é, entonces, bueno, mentras propós, planos, proxectos, medio ambiente ou outro, as propias pasan, e conta que menos indo todo ben, antes de 4 ou 5 anos non está operativo. Bueno, pues ti xojas o pase corto e non pensas o que ven detrás, bueno, pois está así. Empezamos a ir mal de tempo, señor Landín. Bueno. Parque de Barosa. De Ría de Barosa ou de Río de Barosa? O parque dos vellos, eu nacín ali ao lado, era Ría de Barosa ou a Freixa. Freixa, que hai moitas freixas en outro sitio, que é de fervedoiro, de Freixa, onde cae agua, pero o nombre é Ría de Barosa. E ese parque que tantos éxitos e tanto alabaron cando vostede quería empezar co parque, non? Bueno, ese... E hoxe é o maior centro atractivo turístico de Barro. Sí, é eso que está, lamentablemente, vamos a ver, todas as rutas de senderismo, en subir desde que onde está o bar do Muiño abaixo hasta outra subida toda pola beira, está totalmente abandonado. Nin se limpia. Ali, no en Barosa, o único que se fixo, se gastaron aí, pois non sei, foron 100.000 euros, fai 2 anos, e se fixo uns servicios, que é un caixón, ali, que son os servicios por visitantes, que está o 99% dos días do ano pechado. Entonces, a xente que non lle pasamos e colgamos por aí en internet, nas redes sociales e tal, que a xente iba detrás do caixón aquel a facer o que podía. Os muiños que estaban restaurados e tal por ali están completamente abandonados. Hai máis ou menos 15 muiños, 16? Hai 16 muiños. 16, 17. Un caído ali que iban a reparar, pero ali sí. Pero, e tanto que decía irónicamente que ya habían aplaudido, porque a vostede... Sí, me levaron ao xulgado, cando foi o bipartito... Por querer facelo. Sacaron ya financiación... Bueno, pero eso forma parte da historia, tampouco eu... Sí, o xente o sabe, a que non sabe, bueno, pois que temos un país que olvida moi fácil todo. Entonces, bueno... Pero, hoxe, non está posto en valor, estamos mal de tempo, señor Landín, non está posto en valor no valor que tuvo. Non está posto no valor que tuvo, porque nin se traballa, nin se gestiona... Os negocios de verán que había... Os negocios están ali, ahora parece que funciona mellor, estuvo aí cerrado, non iba, nós o denunciamos, eu recibín amenazas por denunciar o tema, porque abrían cando parecía, marchaban cando viña. Bueno, nas bases que hai da xudicación, pois se lle puxo que terían que abrir como mínimo 11 meses ao ano, 6 días á semana. Bueno,
máis ou menos agora sí están abertos, porque no verán neste tempo ali hai xente, Claro. ali hai xente continuamente, pero bueno, pois se lle convén, está aberto. E forma parte, está ao lado do camiño, forma parte do camiño, hai moita xente, Claro. pero non se está promocionando o que había que facer, non se está facendo a publicidade que había que facer, e non está levando igual. E sí. O que pasa é que, bueno, pois é desas cousas que como se heredaron de Landín, pois parece que molesta, non? Sabes? Pasa igual como pasa que outro tema que estaba aí, que o Sinaí Jiménez e máis eu estábamos facendo millonarios co mercadillo de barro. Veña. Feiras e mercadillo e festas gastronómicas, a festa do viño, e que temos que rematar, señor. Rematamos. Mercadillo, bueno, pues mercadillo hoxe, unha ordenanza fiscal de cobrarlle 2 metros por frente a cada puesto, como non iba ninguén, se leva a un pleno, se modifica a ordenanza fiscal e se rebaixa a €1. Que pasa? O ano pasado non se recaudou nada porque non se lle cobra. Para que a xente veña, non se lle cobra. Encima, hai 2 traballadores do Concello, mandan ali a 2 traballadores do Concello a controlar o mercadillo. 2 traballadores que están, un traballa nas oficinas e o outro, pois, traballa nos servicios de camión e tractor. Bueno, e os domingos, e os trincan o domingo pola tarde, a mandalos ali a controlar o mercadillo. O mercadillo que son 4 puestos ou 5, non hai máis, é gratis. O que pasa é que eu estou por ali outro día e eu me dixo, non pagamos agora ao próximo, vamos a pedir que nos dé un vale para comprar o gasoil, por senón non vimos. Pero bueno, é o que hai. Festas as gastronómicas, a festa do viño, de barro, Bueno, sí, vamos ver, a festa do viño de as barro, culturais, meta todo nun capítulo que temos que pechar. A festa do viño de barro, máis ou menos, sí, o que tío, era algo consolidado, está aí, tampouco non cambiaron un pouco, pero sigue máis ou menos no mesmo tema. E logo de festas, festiñas, festucos, eso a montóns. Cada 8 días se inventa unha festiña, un festuco, se a raxo festa, se a concentración de non sei que, se o outro tal, todos os días. Cada fin de semana, naquel tan denostado Pazo da Creja, agora non sal dali. Non sal dali, están ali seguido con festucos. Pero hai outro tema, Veña. que hai unha gran obra que se fixeron, que a nave da Escola Taller, que aí funcionou, varias escolas taller, daí saliu xente que agora está traballando por aí en empresas, pues fixeron unha gran obra nesa nave, cambiaronlle o nombre e puxeronlle Nave da Música. O sea, foi unha obra. A nave da música era a Escola Taller. A Escola Taller, fixeron unha obra impresionante, colleron o letreiro, pintaronlle a fachada. E o obradoiro ou a escola? Eso non cubre, eso dá moito traballo. A xente é moito mellor telos a dormir os rapaces adormecidos e darlle 400 euros ou regalarlle unha tablet e que non pensen, ou senón ir polos colegios a leccionalos. De feito, hai moita xente, moitas nais que sacan dai os rapaces porque, bueno, pois os nosos políticos a dedicarse a gestionar e a traer cousas para a riqueza do Concello. Señor Landín, temos que rematar. Sí, rematamos. Pero remate, a última intervención. Diga vostede o que queira ou que lle parezca 30, 40 segundos. Nada, pois nada, eu dicirlle aos veciños de Barro que non hai mal que 100 anos dure, e que dentro de 2 anos pois hai outras eleccións municipales e que sepan buscar alguén que lle sepa dar outro sentido de crecimiento, de creación de riqueza, e de que en parroquias como Valiñas, Agudelo, Barro e parte da Portela non se estén quedando vacías, porque Barro sigue tendo os 3.000 e pico de habitantes, porque cando foi que se urbanizou ali a Rúa das Baladas e o entorno de San Antoniño, pois aí está, hai 800 habitantes en este momento, pero a parte deso, temos parroquias como Valiñas, como se dicía, como Agudelo, como a parroquia de Barro, como parte da parroquia da Portela, que están quedando vacías, con casas pechadas, e bueno, é o que hai.
Señor Landín, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite. Moi boa noite. gracias. Vale. Boa noite, moitas gracias. Moita. Foi todo o que nos deu de si esta edición do programa Falemos co portavoz de Xuntos por Barro, co señor Landín, con Fran Pérez, portavoz do Partido Socialista no Concello de Noia, e con APE Galicia, tanto co presidente, con José Ramón Caldás, como coa secretaria Lucía Pedrosa, con ese congreso que van a celebrar, que vai a ter lugar este sábado en Sanxenxo. E se van a destacar os autónomos, os valores dos autónomos. Hasta a semana que ven, moitas gracias, nos fomos un poquinho de tempo, moitas gracias por estar aí esta semana que ven, saúdos cordiais. Gracias, adiós.